Ola, bos días, compañeiros e compañeiras ointes de Radio Saltamontes. Benvidos a unha nova edición deste programa. A nosa emisora, a emisora do CEP Carlos Casares, a que debe sintonizar para estar informado de todo o que acontece no noso centro. Radio Saltamontes, emitindo dende o medio do monte. Hoxe, desta volta, é o turno dos alumnos e alumnas de sexto nivel, que aproveitando que fixemos a vendima hai uns días, imos contar cousas relacionadas con ela e ca elaboración do viño. Bueno, hai un día. Empezamos entón. Para falar da vendima temos connosco os nosos compañeiros Fabián e Jéssica. Fabián, por favor. Ola a todos, eu son Fabián e vou-vos explicar un pouquiño o proceso de vendima. Normalmente nós nas casas facémolo en familia, no mes de setembro, cando as uvas xa están maduras. E ás veces dámonos un pouco de presa, se o tempo ameaza con moita choiva. Primeiramente recollemos as uvas cas vendinadoras, o podas e imos botando os cachos en caixas, tinallas ou cubos, que logo o trator leva á bodega. Ali písanse ou bótense na estruxadora para conseguir o zume de uva, tamén chamado mosto. Déxase fermentar uns cantos meses e ao final o bagazo vaise para o fondo do barril e arriba queda o viño. Se non fermentase, só sería zume e ata nenos de primeiro poderían bebelo. Despois, máis tarde, hai que trasegalo para que o viño quede limpo e sen pouso. Para iso fundamos, quere dicir, preparamos o barril e botamos o viño colado. Por último, o bagazo pásase a prensa na laxareta para aproveitar o viño que queda. Rematamos o proceso cardando o bagazo no pote, co que logo se fai o aguardente. Pasados uns meses, o viño lévase a analizar para preparalo e embotellalo. Para este traballo, mércanse as rollas. Bótense a amolecer en viño para que entre mellor na botella. Agora imos dar paso aos nosos compañeiros Fabián e Fran, que vos van contar algunhas anécdotas que lle sucederon na vendima. Ola, Fabián, dinos que o que che pasou? Pois estaba moi tranquilo ali vendimiando e os meus primos estaban compinchados para facerme unha broma. Un empurroume e outro púxome a zancadilla e malamente caín nunha tina de viño tinto. Non puiden ir a cambiarme, estiven todo o día co pantalón manchado de viño. Chamáronme o cagao. Que bo! Ben, deixamos o cagado e imos con outro compañeiro. Está con nos Fran. Fran, que o que querías contarnos? Pois que eu fun vendimiar a 4 fincas. Na segunda había 2 tipos de uva e nós estábamos a coller loureiro, pero eu non sabía
diferenciales e empecé a coller jarca. Cando me avisaron de que aínda non estaba madura, xa collera medio capacho e tivemos que tirar con ela. Menos mal que fora pouca, senón o meu tío xa me daba unha labazada que me deixaba teso. E teu pai berrouche moito? Non, que va, só foi un despiste. Grazas, Fran. Temos agora aquí con nosa Alex. Deixámolo con vos, Alex. O que me pasou é que ia vendimar nunha veiga e sen darme conta vendimei un pouco na viña do veciño. Tive sorte porque o veciño non me mirou, pero o meu avó sí, e díxome que non volvese a pasar. Collesteslle moitas? Non, só medio capacho. Pois xa lle podes ir levando unha boa botella de viño. Xa me estou animando eu. Vou contar unha anécdota que me pasou a min. Veña, veña, conta. Meu avó enchera unha tina de cachos de uvas e eu fun vaciala nun bocoi. Entón caeu unha tina e cando fun collela caín de cabeza no bocoi. Estaba bo o viño, non? Carallo se non. Xa, ben, pois poñemos un pouco de música e enseguida voltamos. A ver se recoñecedes a alguén. Moi ben, que vos parecen estes artistas? Un aplauso para eles. Moi ben, que vos parecen estes artistas? Un aplauso para eles. Pasamos a outra cousa. En moitas das nosas casas temos por costume rematar a vendima cunha pequena xuntanza familiar. Escuitamos como son algunhas delas. Ola, eu son Laura González. Nós, na nosa familia, é tradición quedar a comer todos os que traballamos na vendima. Os maiores séntanse nunha mesa e os pequenos noutra. Despois de comer un manxar feito polos meus tíos, escoitamos as lendas que contan os máis vellos. E aínda rimos un pouco, xa que algunhas son moi graciosas. Despois os maiores proban o viño. Bota viño do ribeiro, caberneiro, bota viño do ribeiro. Yo te digo pra cantar, temos que beber primeiro, temos que beber primeiro. Ay, helelo, ay, helado, ay, ay. Ola, eu son Laura Rodríguez. Na miña casa, cando vendimamos, tamén o facemos en familia. Falamos de cousas que pasaron en Alxel, do que aparece no telediario, etc. Cando terminamos, contamos os caixos que nos veñen recoller uns camións.
Despois todos imos asearnos e cambiarnos de roupa para ir cear a casa da miña avoa, que saca xamón, chourizo, queixo e pan, e fai unha tortilla boísima. Ao rematar a cea, todos volven á súa casa, e o día seguinte volvemos quedar para nos andar e probar o viño. Concede moito palique alla mattina da guardia, concede moito palique e la cosa no anzuelo, e che ya picare che pique, e che ya picare che pique, ay el elo, Bueno, e isto é todo por hoxe. Deixámosvos ata a próxima cunha tanda de refráns e cantigas referidos ao viño. O bo viño non hai mal bebedor. A pouco viño, coidadiño. A viña non quere máis sombra que a do amo. O viño de mal parecer, pechar os ollos e a beber. O viño branco e a muller ao primeiro mercader. O que teña bo viño, bebo e non lle odea ao seu veciño. Viños e amores, os vellos son os millores. Viño tinto do ribeiro, falangueiro e trouleiro. Viño ruín pra que no queira e non pra min. Bebo viño pra facer o camiño. Se queres un bo viño de loureiro, vai á casa do piñeiro. Cantigas de comer e beber. Este ano hai moito viño. Casamentos que ha de haber. Hace de casar a fame coa gana de comer. Vámonos de aquí, meus ollos, que aquí non facemos nada. Nin comemos, nin bebemos, nin lle damos gusto a nada. Viño branco é meu primo, viño tinto meu parente. Non hai festiña no mundo onde meu primo non entre. Moito había de cantar, esta miña gargantiña. Moito había de cantar, se beber unha pinguiña. Dame viño, que xa me vou para o mar. Dame viño, que auga teño a fartar. E ata aquí chega o programa de hoxe. Mais que nada, porque xa se nos acabaron as ideas. Ata outra!